O Goberno de Outes levará mañá a pleno a súa proposta de orzamentos para este exercicio, que ascenden a máis de 6 millóns de euros. Supoñen un incremento do 0,6% con respecto ao ano anterior. Un dos capítulos que máis medra é o de gasto de persoal por mor das actualizacións salariais e a posta en marcha de novos servizos como a escola infantil. Tamén se incrementa o gasto corrente para o financiamento dos servizos ordinarios que presta o Concello, cun pulo importante á área de servizos sociais dotada con preto de 700.000 euros. O compromiso co tecido asociativo e cultural do municipio tamén se traduce nun maior esforzo inversor para subvencionar os distintos clubs e entidades. Intentamos, da man das propias entidades e do comité deportivo que existe ahora mismo no noso Concello, chegar a un acordo con todos para ver como podemos ir mellorando ano a ano o que se presta, o que se dá ás entidades deportivas. Nestes orzamentos destinaremos 164.000 euros en promoción cultural, 96.000 euros en festas e 43.000 euros en turismo e patrimonio, e imos facer un esforzo para mellorar a oferta cultural e festiva do noso Concello en todos os aspectos. O apartado de obras e investimentos suporá o 10% do total do orzamento, con numerosas actuacións de mantemento de infraestructuras e vías, especialmente no rural. Temos unha previsión inicial de ao redor de 620.000 euros, o que representa un 10% do orzamento total. Básicamente están destinados a inversións para mantemento de infraestructuras ao longo e ancho do noso Concello, particularmente nas zonas rurais. Se ben, quero destacar que esta previsión é unha previsión estrictamente inicial. Estes 620.000 euros, dende logo, van ser incrementados posteriormente, en particular, logo de que se incorporen os créditos, as partidas, en este caso, do post-2023, tamén do post-2024, e tamén as partidas de investimentos doutras administracións, como poden ser a Xunta de Galicia. Prevemos que ao longo de 2024 se realicen investimentos no Concello de Outes superiores a 1,5 millóns